Bo día a todos e a todas. Neste vídeo imos falar dos aparatos e do material de laboratorio. Un laboratorio debe estar equipado cunha gran variedade de materiais, aparatos e diferentes tipos de instrumental para poder realizar determinacións analíticas e técnicas. Para realizar unha correcta clasificación do material é moi importante coñecer as súas propiedades, a súa utilidade, as súas aplicacións e como se manexan. Primeiramente hai que dicir que o aparataxe, o material e o instrumental de laboratorio vai estar sempre guardado ou situado nun conxunto de mobiliario que forma parte das instalacións do laboratorio. Podemos salientar dentro deste mobiliario as mesas que terán que ser axeitadas con superficie impermeable, facilmente lavable, coas conexións necesarias de luz, gas, auga, por exemplo. Tamén ten que haber cadeiras ou taburetes que se sean cómodos para poder traballar, armarios e vitrinas que permitan guardar o material e os reactivos que se vayan a precisar, tamén encimeiras que permitan dispoñer dos aparatos nun lugar fixo e axeitado. Tamén ten que haber pilas para a limpeza do material, utensilios que sexan propios do mesmo, inda que a dotación dependerá das necesidades e aplicacións que se vayan a empregar. E despois tamén un equipamento de emerxencia, como por exemplo elementos de protección tanto individual como colectiva que permitan previr situacións de accidente, de urxencia, de emerxencia ou en caso de necesidade pois diminuir as consecuencias deste tipo de eventos. O material básico que imos atopar no laboratorio de control alimentario podémolo clasificar de varias maneiras. Unha clasificación moi sinxela sería segundo o seu peso. Desta maneira podemos distinguir entre material lixeiro, que se define como aquel que se traslada de maneira sinxela, fácil, sen problemas porque pesa pouco, e material pesado, que sería aquel que é difícil de trasladar e que normalmente ocupa un lugar fixo no laboratorio. Outra maneira quizá un poquinho máis interesante de clasificar o material de laboratorio sería segundo a súa natureza ou a composición do material do que está construído. Desta maneira temos, por exemplo, material de vidro. O vidro caracterízase por ter unha grande resistencia química frente á auga, ácidos e bases, moito maior da que teñen a maioría dos plásticos. Ademais, tamén ten moita estabilidade e transparente. Ao traballar con vidro, hai que terense en conta unha serie de precaucións, como por exemplo, non se debe someter a cambios bruscos de temperatura, xa que estes cambios de temperatura poden producir contraccións ou dilatacións moi rápidas de partes do instrumento que acaben producindo a súa rotura. Non se debe aplicar moita forza sobre as chaves e tapóns que poidan ter. Tampouco debe someterse este tipo de material a variacións bruscas de presión, que tamén podería producir roturas, e ademais non se debe manter solucións con concentracións moi altas de sustancias alcalinas en vidrio borosilicatado, por exemplo, en vidrio as marcas comerciais Pirex ou Kimax, xa que as condicións cáusticas deste tipo de produtos poden destruir ou danar estes instrumentos de vidro. Outro material habitual para instrumentos de laboratorio é o plástico. O material plástico ten como vantaxe que non se rompe e ten pouco peso. Hai incluso algúns plásticos que poden aguantar ou soportar temperaturas de incluso 130 graus, pero non son capaces de resistir unha aplicación directa de calor, por exemplo, a través dunha chama, ou tampouco soportan disolventes orgánicos e ácidos fortes. Hai algúns plásticos que son especialmente resistentes ao calor, como pode ser o teflón, e outros como o polietileno, é inerte ante a maioría de reactivos químicos, pero pode reaccionar con disolventes orgánicos se está en contacto durante moito tempo con eles. Outro material habitual no instrumental de laboratorio é a porcelana.
Utilízase principalmente cando se precisan materiais que resistan altas temperaturas. Este tipo de instrumentos están vidriados totalmente ou pola súa parte interna, o que evita a adherencia de partículas ás súas paredes ou que penetren nos poros que son característicos deste tipo de material. Outro material que podemos atopar moi habitual é o metal. O material metálico normalmente emprégase para soporte ou suxección ou para recoller sólidos. Por exemplo, as culleres para recoller diferentes tipos de reactivos ou espátulas. Outro criterio para poder clasificar o material é según se precise ou non de reposición continua. De acordo co período do seu uso, o material de laboratorio podémolo clasificar como material funxible, que sería aquel que ten un uso máis ou menos limitado, pode ser desbotable, é dicir, dun só uso, e ser eliminado tras a súa utilización ou pode ser recuperable, xa que o seu emprego non implica o seu deterioro e podese volver a utilizar múltiples veces. Despois, para aquel material que non ten un deterioro rápido e que ten normalmente un tamaño e un valor bastante superior, é o que se clasifica como material inventariable. Normalmente ocupa un lugar fixo no laboratorio e cando queda en desuso ou se cambia ou hai que dalo de baixa por escrito, porque normalmente se repón por un material máis moderno e que teña mellores prestacións. Neste grupo inclúense os aparatos, elementos de protección e o mobiliario. Por poñer algúns exemplos, dentro de material funxible podemos sinalar pipetas graduadas de vidro, probetas plásticas ou de vidro, pipetas de Pasteur ou materiales de tipo EPI. Dentro do material inventariable poderíamos citar como exemplo balanzas centrífugas, baños termostáticos, unha estufa, o material de protección colectiva como elementos de protección colectiva como pode ser as duchas de seguridade ou as fontes lavaollos, ou en mobiliario como cadeiras, mesas ou armarios. Tamén se pode clasificar o material de laboratorio segundo a súa función. Esta é a clasificación máis interesante porque xa permite ir establecendo cales son as funcións dos diferentes tipos de material que temos no laboratorio. Desta maneira temos 4 grupos principais. O primeiro deles vai ser o material de tipo volumétrico. Entendemos por material volumétrico aquel que mide un volumen cun certo grau de exactitude, a diferencia de outros materiais que recollen cantidades aproximadas e non se empregan para medir volumes de maneira máis ou menos precisa ou exacta. Todo material volumétrico ven graduado ou aforado e está calibrado a unha temperatura que normalmente adoita ser de 20 graus. Normalmente este material volumétrico non se pode empregar para quentar nin para encher con líquidos quentes porque estas dilatacións e contraccións bruscas poden danar a súa exactitude, poden danar a súa calibración, e podemos atopar materiais volumétricos con diferentes tipos de calibración e lexendas na información que figura escrita no propio instrumento. Por exemplo, hai material volumétrico que se utiliza para verter. Un exemplo serían as pipetas ou as buretas. Neste tipo de materiais, como o seu nome indica, están pensados para recoller un líquido e vertelo con ese volume que se mediu de forma máis ou menos exacta noutro recipiente ou noutro lugar. Este tipo de material para verter, estes instrumentos para verter, normalmente presentan a lexenda vert, ex ou td. Vert de verter, ex de cara fora, o sea, verter para fora, ou td, que en inglés sería to dispose. Despois estarían os instrumentos calibrados para conter. Neste caso, o exemplo sería un matraz aforado. Este material, a cantidade de líquido vertido, neste material atoparemos unha lexenda, a diferencia do material para verter, a lexenda que aparece no material para conter vai ser cont, de contido, de conter,
in, que implica dentro, cara dentro, ou tc, que en inglés sería to contain. Tanto no caso do instrumento calibrado para verter e os instrumentos calibrados para conter, en ambos casos a cantidade de líquido que aparece adherida o que se queda adherida á parede interna do material cando se realiza tanto o vertido como o contido, en ambos casos tense en conta esa mínima cantidade de líquido que queda adherida ás paredes do instrumento na medida final. É dicir, están calibrados tendo en conta que ese líquido que se queda adherido non vai a ser vertido cando se fai o trasvase de líquidos de un instrumento a outro. Na utilización de material volumétrico hai que ter en conta algo moi importante que é o erro de paralaxe. O erro de paralaxe consiste nunha lectura errónea que se debe a un defecto de posición do operario. Debemos ter en conta que a superficie dun líquido que está contido nun tubo estreito, que pode ser unha pipeta, pode ser unha bureta, presenta unha marcada curvatura ou menisco, como podemos ver nesta imaxe. O fondo desta curvatura emprégase como punto de referencia, é dicir, o punto que hai que tomar como referencia para o volume que marca o instrumento é a parte máis baixa deste menisco, a curvatura, o fondo deste menisco. É o que se coñece como liña de enrase. Ao ler o volume, o ollo debe estar ao mesmo nivel que a superficie do líquido, xa que se o menisco se observa por riba, leerase un volume menor, mentres que se observa por debaixo o volume será maior, é dicir, hai que evitar que a nosa visión, a nosa liña de visión vaya sesgada, que teña un ángulo respecto do plano do fondo do menisco, de tal xeito que a lectura corresponda exactamente ao nivel de volume que estamos medindo. Esa sería a visual correcta. O erro de paralaxe viría cando esta visual é dende arriba cara abaixo ou dende abaixo cara arriba, como se pode ver na imaxe. Hai que ter en conta que os instrumentos volumétricos miden xa ou teñen en conta na súa medición de volume esa pequena cantidade de líquido que se queda nas colas periféricas do menisco. Xa se ten en conta a hora de medir. O primeiro instrumento volumétrico que imos mencionar é a probeta. Son recipientes graduados de forma cilíndrica, teñen unha base ancha para poderse manter en posición vertical, de pé, e empréganse para realizar medidas de volume que, tendo certa exactitude, tampouco se pretende que sexan demasiado exactas. É dicir, dentro do instrumental de tipo volumétrico, a probeta sería pois como o menos volumétrico de todos. Pódense atopar de tamaños moi variados e poden ser utilizados para dispensar, porque ademais teñen na súa parte superior un pico que permite verter o líquido facilmente. Incluso poden colocárselle un tapón a moitas delas. O manexo de probetas graduadas para pasar un líquido e medir o seu volume, hai que ter en conta sempre o nivel de graduación, o nivel do aforo, tendo en conta que se realiza sempre a súa lectura na parte inferior do menisco. Non hai que ter en conta que non se deben, cando se fai na medida con unha probeta, non debería haber líquido mollando as paredes da probeta por riba do aforo. Outro instrumento que se emprega como volumétrico, que é o instrumento volumétrico por excelencia, son as pipetas. Empréganse para transferir volume dun lugar a outro, unha determinada cantidade de líquido dun recipiente a outro. Aquí distinguimos entre pipetas graduadas que teñen unha escala que mide, por exemplo, mililitros, décimas de milímetro ou centésimas de milímetro segundo a capacidade das mesmas e permiten medir un volume calquera dentro desa escala. Despois están as pipetas aforadas que
están deseñadas para medir un só volumen de líquido. Son tubos longos de vidro que teñen un ensanchamento na súa parte central e a continuación volve a estreitarse e atopamos unha línea que marca o aforo, onde se realizaría a medición de ese volume exacto que ten esta pipeta aforada. Unha pipeta presenta moi de información na serie de lexendas e datos que aparecen na súa parede, e a principal información que atopamos é a seguinte que aparece nesta diapositiva. Primeiro, a clase de exactitude que ten, que de xeito xeral pode ser de tipo A ou de tipo B. As pipetas de clase A son pipetas normalmente moi exactas, mentres que as de clase B son exactas, pero con un marxe de erro ou tolerancia maior, dicir, unha pipeta de clase A terá unha maior exactitude que unha pipeta de clase B. Despois, hai un tipo de pipetas que presenta unha letra S, como por exemplo as pipetas de tipo AS, que serán pipetas que teñen, ademais de ser de clase A, son de vertido rápido. Quere dicir isto que teñen unha punta de abertura maior, o que lles permite facer un vaciado baleirado máis rápido e tamén isto facilita a súa limpeza. Se aparece o texto X é porque se refire a que ten material axustado para vertido. Se ten impreso X15S, por exemplo, implica que ten un vertido rápido e que require un tempo de espera de 15 segundos despois de rematar a última gota do vertido, é dicir, como que eses 15 segundos é o que habería que esperar quizá para que se formase unha gota na súa punta e poder xa dar por rematado todo o volume que se quere verter. A indicación de 20 grados Celsius refírese a que a pipeta está calibrada para esa temperatura e o máis menos 0,02, por exemplo, indicaría o seu marxe de erro que se pode cometer ao tomar un volume. Sería o marxe de erro no que estaríamos traballando con este instrumento. Para manexar as pipetas hai que comprobar que están limpas, hai que inspeccionar os seus extremos para verificar que non están rotos, e as pipetas teránse que empregar sempre con un aparato que se chama prepipeta. Nunca se debe aspirar unha pipeta de forma directa coa boca, iso é unha mala práctica, unha moi mala práctica, senón que habrá que empregar algún instrumento que nos permita succionar realizando, por exemplo, algún tipo de actividade manual. Este tipo de prepipetas que permiten succionar máis ou menos rapidamente tamén permiten baleirar, facer o vertido con maior ou menor velocidade en función do que necesitemos. Unha vez que se remate de traballar coa pipeta, hai que lavala e colocala no seu lugar, no seu soporte de pipetas ou pipeteiro. Un tipo especial de pipeta son as pipetas para volumes moi pequenos, da orde de microlitros. Son as chamadas micropipetas. Normalmente as micropipetas teñen un rango de actuación dende un microlitro ata 1000 microlitros, que 1000 microlitros sería un mililitro. Existen dous tipos de micropipetas, as de tipo manual e as de tipo automática. Hai nas de volumen fixo e de volume variable e tamén atopamos pipetas que só acollen unha punta e outras nas que se poden colocar varias puntas, que son as que se chaman pipetas multicanal. As puntas das pipetas están deseñadas para ser desbotables, de tal maneira que se pode estar traballando facendo trasvases, por exemplo, en microbioloxía de diferentes tipos de mostras para facer algún tipo de cultivo en placas de Petri e se pode desbotar as diferentes puntas porque así se evita que a punta nova estea contaminada coa mostra anterior. O manexo dunha micropipeta non é complicado, pero require de ter unha certa destreza e manexar manexar un protocolo de traballo.
Hai varias formas de pipetear, pódense aglutinar en dúas. A primeira sería o micropipeteo directo e outro sería o micropipeteo inverso. Outro instrumento que é de tipo volumétrico é a bureta. A bureta é un tubo cilíndrico de vidro que na súa parte inferior se estreita e ten unha chave de paso que permite regular a saída do líquido. Ten unha escala graduada co cero na parte superior. Están sempre asustadas por vertido, é o líquido que se verte o que corresponde ao volume medido. Colócanse de forma vertical sempre enganchadas cunhas pinzas nun soporte de pé ou nun soporte universal. O manexo da bureta implica que hai que cebala primeiramente, é dicir, antes de encher a bureta até cero, hai que cebala até a punta, porque se se enche até cero, pero por debaixo da chave de paso non hai líquido, esa medida que nos está dando vai ser incorrecta, porque a medida da bureta implica que está chea de líquido ata a punta, dende o cero da parte superior, pasando pola chave de paso até a punta onde se realiza o vertido. Outro instrumento de tipo volumétrico, quizá o máis representativo, é o matraz aforado. Caracterízase por ter forma de pera co fondo plano ou ligeramente convexo e un pescozo longo e estreito. O pescozo destes matraces leva marcada unha liña que é a liña de aforo, que indica a súa capacidade. Nas paredes destes indícase ademais a temperatura que se deben empregar. Normalmente están calibrados a 20 graus, como a inmensa maioría do material volumétrico. Mide un único volume, é dicir, hai matraces de 50 ml, de 100 ml, de 200, de 250, de 500, de 1000 ml. É dicir, vamos a ter un matraz cunha capacidade determinada para diferentes usos. Utilízanse principalmente para preparar disolucións e para diluir mostras até un volumen determinado. Ben, xa visto o material volumétrico, imos pasar agora ao material non volumétrico. Dentro do material non volumétrico, que temos que lembrar que é aquel material que mide volumes de líquidos de forma aproximada e que ten unha serie de usos que van máis alá do que a medida de volumes. O primeiro é o matraz Erlenmeyer. Trátase dun recipiente de vidrio que, neste caso, resiste altas temperaturas e que ademais ten unha forma cónica moi característica cun pescozo cilíndrico estreito na parte superior. Emprégase sobre todo para conter e quentar líquidos e tamén para facer axitacións destes líquidos de forma manual ou de forma instrumental. O interesante desta forma cónica e dese pescozo estreito e a boca non tan ancha como a parte inferior permite que cando se axita un líquido ou cando se fai axitacións, incluso axitacións fortes dos líquidos que están dentro, non se produzan salpicaduras cara ao exterior. Este matraz leva unha serie de graduacións que, como comentábamos anteriormente, van a medir o volume de maneira aproximada. Outro material moi utilizado no laboratorio de tipo non volumétrico son os vasos de precipitados. Son vasos de vidro, tamén os hai de plástico, teñen forma cilíndrica con fondo plano, hainos de moitos volumes e con graduación que sempre mide de forma aproximada. É moi importante ter en conta que os vasos de precipitados nunca proporcionan volumes exactos nin precisos. Estes vasos serven para conter líquidos ou para realizar axitacións. Tamén soportan temperaturas altas, inda que non soportan quentarse directamente a chama. Outro instrumental non volumétrico que hai que comentar é o matraz Kitasato, que, como se pode ver nesta imaxe, ten unha forma moi similar a un matraz Erlenmeyer. A única diferenza é que ten unha saída lateral que se emprega para enganchar un tubo de succión, un tubo de baleiro. Para que serve o matraz Kitasato? Para adosarlle un tipo de funil especial que se chama funil Buchner, que permite realizar
filtracións de diferentes tipos de sustancias. Ben, outro grupo de material no que se pode clasificar tendo en conta o seu uso é o material de uso específico. No laboratorio necesítanse materiais moi diversos e específicos para realizar diferentes técnicas e operacións. Cada un destes materiais ten unha función específica e hai que coñecela un pouco para poder manexarse adecuadamente e desenvolver os procedimentos que se vayan levar a cabo. Os funiles son de vidro ou plástico e constan dun corpo cónico e unha rama. A súa principal función é poder realizar trasvases de líquidos dun recipiente a outro sin que haxa vertidos accidentais e tamén realizar filtracións. Dentro dos funiles hai varios tipos. Por exemplo, un deles é o funil Buchner, como comentaba anteriormente, que se emprega xunto con Kitasato. É un funil de porcelana que ten unha serie de buratos unha placa filtrante, de buratos grandes, e normalmente emprégase xunto con un papel de filtro de tipo circular que se acopla para realizar esta filtración. Os funiles esmerilados ou cónicos serven para realizar operacións de filtración ou para realizar trasvases de líquidos ou sólidos dun líquido, sólidos en pó dun recipiente a outro. Despois estaría un tipo especial de funil que é o funil de decantación ou empolla de decantación de Gibson. Trátase un recipiente de vidrio, como se pode ver nesta imaxe, que ten forma de pera, forma cónica, e na parte inferior ten unha saída estreita e unha chave de paso. Por arriba temos unha apertura un pouco máis ancha que ten un tapón que se pode tapar. Para que serve este embudo, este funil de decantación? Pois emprégase para separar líquidos inmiscibles e que teñen diferente densidade. Estamos falando neste caso, por exemplo, de auga e aceite. Como se pode ver neste exemplo, a auga, que é máis densa que o aceite, pasa para o fondo e o aceite queda flotando na parte superior. Se quixéramos separar esta auga deste aceite, poderíamos ir a abrir a chave de paso, deixar que fora pasando a auga e cando nos aproximamos ao límite de transición entre auga e aceite, ir lentamente e cortar xusto no momento que empeza a sair aceite. Desta maneira facemos unha separación completa dos dous líquidos. Os tubos de ensaio e tubos de centrífuga son tubos cilíndricos que poden ser de vidro e menos frecuentemente de plástico. Hainos de moitas dimensións, de moitos tamaños, de moitas longitudes e incluso se pode colocar un tapón ou algún tipo de tapa en forma de parafilm. Poden ser graduados ou levar ou non, como dicía, tapón. Hai un tipo especial de tubos de ensaio que teñen a súa parte inferior con unha forma cónica, máis afiada, con punta. Normalmente son máis curtos, empréganse para facer centrifugacións. Tamén moitos deles teñen un tapón e se lles denomina tubos Eppendorf. O pesasustancias, como se pode ver nesta imaxe, é un recipiente de cristal ou plástico que basicamente ten a capacidade de servir para preparar dilucións e facer pesadas. O vidro de reloxo tamén é unha lámina cóncavo convexa de vidro máis ou menos grosa que se emprega para pesar componentes sólidos nas balanzas de precisión. Frasco contagotas e o morteiro serían tamén dous instrumentos que se poden utilizar para usos específicos no laboratorio. O frasco lavador tamén se emprega moito, normalmente leva auga destilada, serve para botar auga nun momento determinado en calquer operación que estemos realizando no laboratorio. Tamén se poden encher con alcohol. Despois temos a culler espátula, que
como o seu nome indica, ten un extremo unha culler e no outro extremo unha espátula. Serve para pesar material sólido, para pasar material sólido dun recipiente a outro, para leválo a un vidro de reloxo e facer unha pesada, por exemplo. A variña axitadora normalmente está construída en vidro, de forma maciza, non ten oco por dentro. Serve para misturar sustancias e movela con voltas xiratorias. Tamén permite trasvasar líquidos para que estes non se derramen. A pipeta Pasteur é un tipo de pipeta que ten unha pera pequeniña que permite tomar pequenas cantidades de líquido e pasalo dun lugar a outro, sen que haxa unha medida volumétrica como con unha pipeta convencional, de tipo volumétrico. A placa de Petri é unha especie de caixa redonda con tapa que pode ser de vidro ou de plástico desbotable. Utilízase en microbioloxía para aloxar medios de cultivo e realizar diferentes tipos de sembrado e cultivo de microorganismos. Despois, tamén utilizados tamén en microbioloxía e en outro tipo de campos da ciencia. Os portaobxetos e os cubreobxetos son placas rectangulares de vidro que sirven para colocar unha mostra e podemos colocar o cubre sobre esta mostra, desta maneira protexela e poder observar no microscopio o detalle desta mostra. As cubetas de espectrofotómetro poden ser de vidro, plástico ou cuarzo, tamén son de varios tamaños, empréganse para conter a mostra que se vai a analizar por espectrofotometría. É dicir, permiten meter unha mostra nun aparato que se chama espectrofotómetro e que vai a realizar un análise desta mostra, facendo pasar luz a outra vez e con un receptor vendo que longitude de onda e que intensidade de luz se recibe. Despois tamén temos outro instrumento que é o refrixerante. Está construído en vidro e ten dous extremos. Un conecta cun matraz de reacción e outro que verte mediante un tubo acodado. Leva dúas tubuladuras laterais que van conectadas aos tubos de goma, é dicir, estes tubos de goma van a introducir auga fría polo circuito, e desta maneira os vapores que pasan por dentro deste refrixerador ou refrixerante van a enfriarse. E ao se enfriar vanse licuar, van a pasar a líquido e despois este líquido pode recollerse nun recipiente. Outro instrumento moi utilizado é un crisol que está construído en porcelana. A súa función é soportar altas temperaturas e permitir que se funda ou queime unha mostra, incluso calcinala, deixala en cinzas, unha mostra que pretendemos someter a un proceso de altas temperaturas. Tamén o cristalizador, que son recipientes de fondo plano e ancho, permiten efectuar a cristalización das sustancias, é dicir, obter cristales a partir de disolucións, tamén para obter residuos secos. E por último tamén temos o pignómetro. O pignómetro é un instrumento de medición que ten un volume coñecido e que permite coñecer a densidade ou peso específico de calquer fluido. Leva no seu interior un fino capilar cunha marca que permite realizar o enrase, ou este enrase pode ser realizar directamente na parte superior deste capilar. O cuarto grupo de material que imos comentar é o do material de sostén ou soporte. Este vai nos permitir soportar e suxeitar outros instrumentos do laboratorio para poder realizar diversas operacións. O máis básico sería unha gradilla de tubos de ensaio, que hai nas de diferentes materiais, as máis habituais son as metálicas, pero tamén as hai de plástico ou de madeira. Serven para colocar tubos de ensaio e transportalos. As pinzas metálicas e tamén as hai de madeira, permiten suxeitar materiais que, por exemplo, están moi quentes. Soporte universal ou pés de soporte, pois é un instrumento que consta dunha base e unhas barras metálicas. Sobre a barra acóplanse unha pinza doble, tamén vai haber diferentes elementos de montaxe que permiten colocar instrumentos e realizar diferentes tipos de tarefas e manipulacións. O aro de soporte é un aro metálico que vai suxeito ao soporte por unha pinza.
Serve para soster materiais que se van a quentar. Por esa mesma razón, coñécese co nome de aro Bunsen. Ademais, pódese poñer a rexilla xusto enriba do aro para que non haxa contacto directo entre a chama e o recipiente que queremos quentar. Por exemplo, un vaso de precipitados ou un matraz Erlenmeyer. Tamén temos unha rexilla de trípode, que é outra posibilidade para colocar unha montaxe para quentar un recipiente. Sería unha montaxe alternativa a utilizar un aro de soporte. E o triángulo de pipa, como se pode ver nesta foto, é un triángulo metálico que está recuberto nos seus lados por uns cilindros de porcelana ou de calquera outra sustancia cerámica ou refractaria. Isto permite colocar instrumentos que acaban de sair do lume ou apoialos nese aro e desa maneira protexer a mesa de traballo. Unha vez visto este instrumental, imos pasar a falar do aparataxe, dos aparatos máis habituais no laboratorio. Todo laboratorio debe dispoñer dun equipamento mínimo para poder realizar as diferentes operacións. Imos ver cales son os máis representativos. O primeiro sería un axitador magnético. Como podemos ver na imaxe, é un aparato que está deseñado para axitar líquidos. Neste caso, colocaríamos enriba do seu plato, da súa superficie, colocaríamos un vaso de precipitados con líquido e dentro dese vaso habría que colocar unha pequena pildoriña plástica que está magnetizada. Ten un imán dentro e o propio axitador magnético, o aparato, tamén ten un imán que xira, de tal maneira que cando o imán empeza a xirar, a peciña plástica que está no interior do vaso de precipitados ponse a xirar tamén, e desta maneira podemos axitar o líquido que forma o que está dentro deste vaso de precipitados. Tamén moitos destes aparatos inclúen unha función máis, é que esta plataforma na que se apoia o vaso de precipitados ou o matraz ou o que queiramos apoiar aí, tamén se pode calefactar. Pode aumentarse a súa temperatura de tal maneira que ao mesmo tempo que axitamos podemos quentar o líquido. O que se pode regular nun aparato destas características vai ser, por unha banda, a temperatura da placa calefactora e por outra, a velocidade de axitación. É interesante cando se empeza a mover ou cando se acende o aparato é que a velocidade estea baixa, porque se arrancamos o aparato coa velocidade moi alta, o que pode acontecer é que haxa unha salpicadura. Outro aparato interesante que ten que tamén formar parte do equipamento dos laboratorios é un axitador de tubos. Como podemos ver, como o seu nome indica, a súa función é axitar o interior dun tubo de ensaio de modo rápido, sen ter que facelo manualmente, que sempre leva máis tempo. O seu uso é moi simple, hai que acendelo e colocar o tubo de ensaio, apretalo un poquinho contra o seu cabezal, de tal maneira que o tubo comeza a xirar rapidamente mentres nos suxeitamos o tubo pola parte superior. Despois temos unha balanza. As balanzas electrónicas serven para medir, hainas de tipo mecánico, medir pesos, medir a masa das sustancias. Hainas de tipo mecánico e de tipo electrónico. A balanza de dous pratos están a extinguir, son instrumentos que xa non se usan aínda que siguen sendo moi exactas e a verdade é que son bastante interesantes para medir con moita exactitude o peso de unha sustancia, pois son mecanismos que comparan o peso de un peso patrón con un peso problema. A balanza electrónica, que son as que se utilizan agora de forma ampla, pois ten un mecanismo electromagnético que dá unha lectura de cal é o peso. Son moito máis versátiles, permiten obter medidas moi exactas con moitos decimais de exactitude e ademais permiten tarar, poñer a cero
A balanza, despois de colocar un recipiente, o que nos permite medir sobre un recipiente que só ten un peso. Hai unha serie de precaucións e mantemento que se teñen que levar a cabo para aumentar a vida útil deste tipo de materiais e que sigan sendo eficaces e exactas durante moito tempo. Outro aparato que merece a pena coñecer é o baño termostático. Como podemos ver aquí, é un recipiente que ten unha serie de resistencias no fondo e que se lle enche de auga pois hasta certo nivel. Dentro desa auga se pode colocar, por exemplo, un matraz con líquido para quentalo ata certo nivel, manter un líquido ou unha sustancia templada a unha temperatura que a nos interese. O destilador é un aparato que se utiliza para separar componentes líquidos que están misturados pero que non se separan pola súa densidade. Desta maneira, a única forma de separalos é aproveitando que eventualmente puideran ter diferente punto de ebullición. Así, o que imos facer é quentar a sustancia, esta mistura, de tal maneira que empece a evaporarse a sustancia que teña menor temperatura de ebullición e a outra permanecería en estado líquido mentres a que se vai evaporando, pasaría por toda esta montaxe por este refrigerador de tal xeito que acabaría acumulándose noutro recipiente diferente. Hai varios tipos de destilación simple, destilación fraccionada e destilación ao baleiro, que sería como máis eficiente. A estufa tamén é un elemento moi importante de moitísimo uso no laboratorio. É un aparato que serve basicamente para aumentar a temperatura dende os 30 grados en diante. Hai dous tipos de estufas nos laboratorios. Están as estufas de secado, que alcanzan aproximadamente os 250 grados, que serían temperaturas similares ás que alcanza un forno de cociña doméstico. Tamén se lle denomina forno de secado ou poupinel. Tamén se pode utilizar, ademais de para secar sustancias e sacarlle a humidade, tamén se poden utilizar para esterilizar por calor instrumental. E logo temos as estufas de cultivo ou bacteriolóxicas. Son interesantes e alcanzan aproximadamente os 80-90 graus, non máis alá, porque están deseñadas para temperaturas inferiores e poder facer cultivos de microbioloxía para conseguir que proliferen diferentes tipos de cultivos bacterianos, por exemplo. Outro instrumento habitual en laboratorio son os microscopios. Podemos distinguir entre microscopios ópticos que emplean luz visible e os microscopios electrónicos que utilizan un feixe de electróns que atravesan ou rebotan na mostra para poder dar unha imaxe moitísimo máis fina de sustancias microscópicas ou de elementos microscópicos. As partes do microscopio moi por riba, sin entrar en detalle, vai a ter unha parte mecánica e vai ter unha parte óptica. Esta parte óptica, a máis importante quizáis esa obxectivo ocular, despois que teña tamén un sistema de iluminación. Hai unha serie de protocolos e de medidas para a utilización do microscopio. E outro aparato fundamental son as centrífugas. Hai centrífugas de tubos que utilizarían estes tubos de tipo Eppendorf que comentaba anteriormente, e hai centrífugas de capilares que se utilizan pois para, por exemplo, determinados tipos de mostras de sangue. Hai que seguir certas precaucións para utilizar as centrífugas. Por exemplo, nunca se debe activar unha centrífuga coa tapa aberta, aínda que normalmente o material, o propio aparato non o permitiría. E hai que comprobar que os tubos e a carga da centrífuga están ben colocados, de maneira que permitan pechar ben a porta, a tapa,
e que permitan que as cargas que se van a producir no sistema de rotación van a ser simétricas. Entón hai que colocar as cargas distribuídas de forma simétrica. Por exemplo, se temos dous tubos, pois hai que colocar un tubo a 180 grados do outro. Se imos colocar 3 tubos, pois colocaránse pois, en unha disposición de triángulo, máis ou menos un triángulo equilátero. Se son 4, pois en cuadrilátero. Intentaremos colocar sempre as cargas de maneira que o peso estea repartido equitativamente para que non haxa descompensacións unha vez que empece a xirar a moita velocidade e esa vibración podería danar o aparato e incluso producir un accidente. O espectrofotómetro, como comentábamos anteriormente, é un aparato que serve para determinar concentracións descoñecidas de determinadas sustancias. Estas sustancias poden ser químicas de tipo analítico ou biolóxicas, como por exemplo o suero, plasma, sangue ou mostras de leite ou mostras de diferentes tipos de disolucións, etc. Baséase o funcionamento dun espectrofotómetro en que a sustancia problema está colocado nunha cubeta e hai unha lámpada que emite unha luz bastante intensa con unha longitude de onda moi determinada e esa luz vai atravesar a cubeta onde está a mostra e hai unha luz que vai a pasar polo outro lado e chegar a un detector. A maneira en que se modifica as características da luz que pasa a través desa mostra dá moitísima información sobre as características da mostra que se está estudando. Outro instrumento interesante é o refractómetro. É un instrumento óptico que se emprega para medir o índice de refracción das mostras que se están analizando. Isto permite determinar a concentración das sustancias, é dicir, en condicións normais, canto maior é o índice de refracción, maior é a concentración da sustancia que se está analizando. A medición basease no principio de que cando a luz pasa a través dun líquido, o ángulo de refracción pois pode ser maior ou menor en función das características dese líquido. Normalmente o refractómetro utilízase para determinar que cantidade de solutos ten ese líquido, que cantidade de solutos sólidos están nese líquido. Por exemplo, cando se fai unha refractometría dunha mostra de zume, dun cítrico, o que se está determinando é a cantidade de azúcar que ten esa mostra. O funcionamento dun refractómetro require pois dunha calibración que se realiza normalmente con auga destilada e despois realízase a medición coa sustancia problema. As medidas de refractometría poden ser moi diferentes, pero unha das máis habituais é a medida en grados Brix. O pHímetro é un instrumento que determina o pH dunha sustancia. Para utilizarse hai que mantelo en boas condicións, hai que telo ben mantido, ben calibrado, e o que vamos facer é introducir un electrodo na sustancia e o aparato nos vai a dar unha lectura de cal é o seu pH. Hai unha serie de normas e protocolos para poder facer unha calibración e obviamente é un aparato que require estar ben calibrado para dar unha lectura exacta, o máis exacta posible, do pH da sustancia problema. Outro aparato interesante é a mufla. A mufla é un tipo de forno, se antes falábamos das estufas, que a estufa de secado acadaba máis ou menos os 250 grados, que, como dicía, é unha temperatura compatible coa que se pode obter cun forno doméstico. As muflas son uns fornos moito máis pequenos, teñen un espazo moi limitado que permite meter
por exemplo, instrumentos moi pequenos de porcelana, como pode ser unha cápsula de porcelana, como pode ser unha mufla, como pode ser un crisol, e empréganse fundamentalmente para calcinar sustancias, para quentalas a unha altísima temperatura e deixalas completamente calcinadas. Hai dous tipos de muflas, as de combustible e as muflas eléctricas. Depende de cal sexa o sistema que utilizan para quentarse. As temperaturas que pode alcanzar unha mufla rondan os 1200 grados Celsius. Estamos falando de temperaturas moito máis grandes que as que se poden alcanzar cunha estufa. Como se pode ver na imaxe, a mufla está rodeada, ten unha capa de cerámica moi gorda que a rodea para precisamente aillar todo ese calor do exterior e conseguir que se concentre na zona onde queremos. Outro instrumento é o desecador. O desecador serve para manter deshidratada unha sustancia en condicións de baleiro ou non de baleiro. Está fabricado de vidro moi grosso e distinguense dúas cavidades. Hai unha cavidade superior que é onde se coloca un recipiente coa sustancia que se quere desecar, e hai un recipiente inferior debaixo dunha base de porcelana que ten buratos, que é onde se coloca a sustancia desecante. Normalmente é unha sustancia que se coñece como xel de sílice. Posee un grifo de peche e unha chave de paso na súa parte lateral naqueles modelos que permiten extraer aire. Cando se extrae o aire, as sustancias secanse con máis rapidez. Outro aparato que se pode utilizar o que veremos habitualmente, que se pode ver en algunhas montaxes de laboratorio, son as campanas extractoras de gases, que teñen como obxectivo recoller, aspirar e expulsar aquelas emisións volátiles que xeran sustancias químicas perigosas. Desta maneira, evítase que se contamine o contorno no que está traballando a persoa ou persoal, e tamén que por extensión se contamine o aire que respiran todas as persoas que están no laboratorio. Incorpora un extractor de aire que atrapa os contaminantes, hai unha rexilla, un deflector que controlan tamén o fluxo de aire dentro da campana. Na campana de aire contaminado, este aire contaminado dilúese e sae cara ao exterior nunha concentración moi baixa, de maneira que non é perigosa para a xente que está fora nin para o medio ambiente. E para rematar, a cabina de fluxo laminar, que sería un concepto similar á campana de fluxo de gases que vimos, a campana de extracción de gases que vimos anteriormente, pero neste caso o obxectivo non é protexer a persoa que está traballando ou protexer ao resto do contorno do laboratorio, senón que neste caso o que se pretende é unha ausencia de contaminación do produto durante a súa manipulación. É dicir, o que se pretende é que o produto co que se está traballando se manteña estéril, e por isto faise circular unha corrente de aire que foi previamente microfiltrada con un filtro especial, filtros de tipo EPA, por exemplo, que permiten eliminar partículas de máis de 0,3 micras. Empréganse en preparacións de nutrición parenteral, en ensaios de microorganismos, en temas de microbioloxía, para cultivos celulares, para ensaios de esterilidade, para ensaios con virus, etc. A cabina de fluxo laminal, polo tanto, é un receptáculo en forma de prisma que está aberto só pola parte frontal, e incluso desde esa parte frontal só se abre por unha parte baixa. Esta é a zona de traballo e hai un fluxo de aire que impide que entren contaminantes dentro desta zona de traballo.